Compañeiras, compañeiros, amigos e amigas, benvidos ao segundo programa de Rumbo Galicia Conexión Progreso. Como no primeiro episodio, acompáñanos Patrick Rodríguez, con Lobios Calidade, non? Que tal, Patrick, como estás? Moi ben, encantado de estar con vos, compañeiros e compañeiras, e con Emma, así que un placer e boas tardes para todos e para todas. Alba, buenas tardes. Esas coletitas apretan, non? Alba, Ourense City. Ourense City, perdón, claro. Que tal, todo bien? Todo genial, encantada de estar aquí. Natalia, boas tardes, que tal? Boas tardes, Ourense Calidade tamén. Todos calidade. E hoxe acompáñanos alguén que, ademais de ser unha voz xoven dentro do Muchas PSOE, gracias por lo de joven. representa un xeito diferente de facer política. Inma López, que tal? Benvida a Galicia, benvida a Ourense, como estás? Pois moi feliz de estar na casa e desta conexión progreso a tope. Moi ben. Pois mira, contoche un pouco. O que vamos a facer é unha serie de preguntas entre todos. Veña. A ti, non a pillarte, sino O sea, que todos a contra conocerte. min. Esa é a peli, non todos contra min. Contigo. Vamos a falar de política, claro que sí, pero sobre todo de ti. Eu pensaba que íamos falar de comida. Sobre todo de ti. De ti. Veña. Entonces, para empezar, a min gustaría preguntarche, tú que eres unha persona que estás moi metida na vida pública, como fas cando tes ese día de desconectar? Eres das que deixa o móvil no caixón ou estás pendiente sempre da última novidade, da última cousa que sale? Como sueles actuar nese tema? A verdade é que No hai se pode mentir, poucos días de desconexión. O que fago é que cociño moitísimo. O sea, eu sempre digo que teño unha boa galega dentro de min, entón péchome na cocina e cocino un mogollón, fago tuppers, meto no congelador, con iso xa tiro durante moitísimo tempo, pero é verdade que o móvil o miro de vez en cando, non? Isto de estar un día entero sen móvil, hai moitísimo tempo. Podemos dicir que non desconectas, entonces? Non desconectas. Non moito. Moi bien. Non é bo, pero traballo nelo. De feito, mira, unha das cousas que fixen últimamente é por un límite, por exemplo, Instagram. 50 minutos ao día. Porque senón a vida pásase nese bucle infinito do algoritmo donde ti te metes que estás, ves un reel tras outro, e que non pode ser. Entón, unha das miñas políticas de desconexión é intentar limitalo, porque é moitísimo. Tiñamos que copiar todos, faceros Pues un es pouco, difícil, ¿no? porque é máis medio influencer, aquí donde la veis. Vamos! Bueno, Natalia, te animas tú ahora entonces? Pois claro que sí. Bueno, un placer esta galega madrileña, máis galega que madrileña. E eu quería che preguntar algo que seguramente ti percibes máis, no? Que é como nos ven a Galicia desde Madrid. Ou cal é a túa percepción personal? Con envexa. Sí, non é unha pasada. O cariño que nos teñen sempre, de cada vez que dices, no, son galega. Ai, Galicia, que guai, que praias máis bonitas, que paisaxes, que ben se come, que rico todo, que xente máis simpática. A verdade é que guai. E cando viaxas fora, xa non che digo desde Madrid, pero fora en Londres, en Alemania, sobre todo, temos unha fama, por certo, ben merecida de ser moi traballadores. Super traballadores. Hai galegos en todas partes. Sempre estamos dando a batalla. Bueno, a colación diso, antes da miña pregunta, eu como fillo de migrantes que son, pois podo dicir que é certo. É que no caso de meus pais, polo menos foi verdade, non? E de toda a xente que coñezo. Ademais, hai un dito, un refrán que di que non hai lugar do mundo onde non haxa un galego. Na lúa, incluso, verdade? Coido que é verdade. Entón, sí, temos moi boa fama polo mundo adiante e coido que é máis que merecida. Entón, queria che preguntar, Emma, se non estiveras mergullada en política, a que crees ti que te dedicarías? Home, son funcionaria. Co cal, penso que se non estuvera agora mesmo mergullado en política, pois estaría no meu traballo, que ao final ten unha parte moi común coa política, que é o servizo público, intentar mellorar a vida das persoas, intentar aportar aquilo que tes dentro. Eu saquei dúas oposicións, pero vamos, a última é ser inspectora de seguros do Estado, que basicamente consiste en supervisar que as entidades aseguradoras cumpran e que cando ti pagas a prima todos os meses, cando chega a hora da verdade e o precisas, pois estén ali e cumpren coa súa función, non? Entón, penso que estaría ali. Confeso vos, xa que estamos aquí en familia, que unha das cousas que penso sempre é montar un chiringuito na praia, pero é como unha fantasía de futuro, de cando isto remate. Pero eso teste que vir a Galicia. O gallá é o momento de ter o chiringuito na praia. Mentres tanto vou practicando, vou probando pratos, eu dolle de comer os meus amigos moitísimo de isto porías na carta do chiringuito ou non. Entón, sempre que ter obxectivos na vida.
Yo comparto el sueño, me gustaría tener un bar de tortillas. Ai, Que pudieses encántame. tener pincho de tortilla a todas horas. Pois é que en Galicia é unha tortilla espectacular e non somos conscientes do boísima que é ata que marchamos da terra, que aquí mal que mal, en calqueira bar a tortilla está boa. Non é sempre así en todas partes. Pues sí, y siguiendo con las preguntas, te voy a pedir un pequeño trabajo de memoria Veña. y que nos cuentes cómo fue ese momento, el motivo por el que tú decidiste entrar a Xuventudes Socialistas, que fue donde empezaste, ¿no? Sí, isto é unha historia tremenda. Hai que facer moita memoria. No, porque penso nelo con bastante frecuencia, así que unha cousa que está bastante fresca. A ver, a min a viña ben a política, eu penso que nací en política. É raro porque a miña familia non é deste mundo, pero eu tiña aí o gusanillo dentro. Comecei como a todos cos temas estudiantís, reivindicando, pues, non sei, lembro unha folga porque os precios dos bocatas do instituto eran demasiado caros. Entón, formaba parte de todo iso. Con 14 anos, eu vivía en Rota, en Cádiz, non vivía en Galicia daquelas, e decidín que ia ser parte de Xuventudes Socialistas. Eu había estudiado e vin que o mínimo de idade eran 14 anos, e eu xa tiña 14 anos, era a miña oportunidade. Entón eu estaba super nerviosa. Entón chegou este momento, estaba no espello, eu practicando o meu speech para presentarme, decir por que para mí a política era importante, porque eu quería afiliarme a Xuventudes Socialistas. Bueno, unha cousa que non vos facedes unha idea. Ensaiei moitísimo, cheguei á sede, non tiña valor, din un par de voltas ao edificio, ata que xa por fin cheguereime de espírito, cheguei á sede, abrín a porta e topeime cunha muller que miroume e díxome: "Ai, que ves a Xuventudes?" E dice: "Sí, ai, depois que ven, xa temos a unha." "A unha." E dice: "Sí." E di: "Bueno, pues, cando teñan algún máis, xa me chaman." Eu co meu discurso, pues, que non serviu absolutamente para nada. E xa, pues, o guardei nun cajón. E cando mudeime de volta a Galicia, con 16 anos, 17, o primeiro que fixen, o sea, foi chegar a Vigo de novo, porque a miña familia ali, eu nacín ali tamén, foi ir o día seguinte a sede do Partido Socialista, que daqueles estaba na Rúa do Príncipe, xa nin discurso nin leche, xa fun directa. "Aquí tedes Xuventudes?" Dixeron: "Sí, sí, pasa, pasa, hai un grupo majísimo" e tal. É verdade, cheguei e ali comezou todo. Y hasta hoy. E ata hoxe, os anos que quedan. Outro día botaba contas de cantos anos levaba aquí e a verdade é que asusta un pouco. Sí que asusta. Levo no partido 21 anos afiliada e a Xuventudes 23. Por iso digo, checo, moitísimas grazas polo de xove. Gústame moitísimo. Tesme gañada para sempre. Somos jóvenes. Estamos estupendos, que outra cousa. Tamén tes razón, tamén tes razón. Bueno, tiro xove. E tú tamén. Bueno, moi ben. Aquí Todos, somos... os cinco somos os cinco. Todas. Bueno, para seguir un pouco a colación do que dicía Alba, no? Que, bueno, un político nace ou tamén se fai ao longo do tempo. E que persona ou referente político foi o que che dixo o corpo: eu quero ser como ele ou como ela, me gustaría chegar aí e ser así? Ou, bueno, tamén persoal, pode ser, no? Porque a veces atopamos referentes políticos no máis cercano, no cotidiano. Sí, non sei dicirte. Eu teño moita lembranza dunha muller que foi ministra cando era cativa, que era Carmen Alborch. Eu non sei se vos recordades a quen era Carmen Alborch. Carmen Alborch foi unha muller que estaba en Valencia, no Xuntamento, e logo foi ministra de Cultura. Era unha época no que as mulleres, bueno, pues, tampouco estaban moitísimo en política, pero ela sí, tiña un pelazo rizado, unha sonrisa estupenda, vestía cunhas roupas de cores super extravagantes, probablemente era o que me chamou a atención cando era cativa, pero de feito era unha persoa que tiña luz propia, sonreía moitísimo, non era esta imaxe típica, prototípica do político, serio, co traxe, con maletín, aburrido, gris, home, e probablemente inspiroume moito de decir, era mellor, hai un espacio para mí ali. Era moi transgresora, Carmen Alborch. Super transgresora, espectacular, é unha tipa increíble. De feito, tive unha inmensa sorte, non aparece nesa estradilla, pero podría estar un meeting en Vigo, vai moitísimos anos, eu estaba en Xuventudes, e non penso se era candidata, non sei que pasou. O caso é que sentáronme na primeira fila
e tiña o meu carón a Carmen Alborch. E para min era como estar sentada, non sei, ao lado de Rosalía agora, non? De decir, buah, isto é increíble. Conseguino. Sí, e teño unha foto con ela, a miña foto é dramática, pero ela estaba estupenda. A verdade é que gustaríame moitísimo que estivera aquí e ter a oportunidade agora de falar con ela, porque non sei se ela foi consciente do nivel de referente que foi para moitas mozas e para moitos mozos tamén. Pois un pouco como mesmo que con Carme Chacón, que tamén era unha muller increíble e deixounos demasiado xove. Abriu moitísimo camino. E moitas veces, como neste partido e na vida tamén, somos moi de recoñecer a xente, pero cando xa está ou morta ou casi morta, cando te vas xove, pois a vida suele ser bastante injusta. É verdade, por desgracia. Patrick. E ti, Emma, que alén da labor ou da tarefa orgánica que fais, da tarefa política no Concello de Madrid, na Executiva Federal do Partido Socialista Obreiro Español, que crees que é o que máis che chega cando fas esa tarefa de reporteira pola rúa con ese micrófono, co logotipo do Partido Socialista e demais, que me gustan moito esos vídeos, ademais son moi ilustrativos e demais, é un traballo da pé de rúa que coido que é importantísimo no día a día, ademais na política na que vimos a restora. Entón, que crees que ou cal crees, mellor dito, que é o tema que máis che chega a día de hoxe, se emprego, se vivenda, se igualdade? Pois depende moitísimo do barrio. É a miña experiencia cando vou polos distritos de Madrid, polos distintos distritos de Madrid, depende do barrio. Tens algúns onde é a limpeza, porque ao final eu pregunto por temas municipais. Eu a pregunta que fago é se Madrid tivera un defensor do veciño, ti de que te queixarías? E sirve tamén para coñecer esas inquietudes, non? Entón, esta limpeza fundamental, porque Madrid é verdade que está bastante sucio, vivenda, isto é un clásico, vayamos onde vayamos, transporte público, a xente precisa ter como transportarse, a verdade é que empeorou moitísimo nos últimos anos. En principio son esas tres. Emprego, é verdade que estamos en récord de afiliación á Seguridade Social, 22 millóns de persoas, co cal xa é difícil. Eu lembro perfectamente a crisis do 8, era moi fácil ter xente en paro ao redor, e no 11 xa cando chegou Rajoy a cousa era terrible. Agora é máis difícil. É verdade que as condicións todavía son tal e que temos que traballar moitísimo, pero as principales reivindicacións son esas. E logo é verdade que a mí estar a pé de rúa é que non me pode gustar máis. Pensa que eu aprendín a política con Abel Caballero. Entón, non pode haber máis rúa, máis que con Abel. Ali estaba. Actualmente se habla mucho de la desafección, sobre todo de la gente joven hacia la política. Yo tengo mis reservas porque, bueno, creo que no es verdad, exacto, y creo que simplemente que han cambiado las formas de llegar a la gente joven, no que ellos se sientan, pues, no se sientan parte. Y además, hablarlo contigo me gusta mucho porque yo los perfiles de redes sociales me encantan, porque creo que necesitamos un montón de gente así, mujeres en redes sociales del PSOE, me encantan. Y creo que yo digo mucho que cuando no eres capaz de hablar el idioma del algoritmo, acabas hablando solo, porque da igual cuál sea tu mensaje si tu mensaje no llega. Entonces, ¿cómo crees que deberíamos hacer, sobre todo desde la izquierda, para llegar a esa gente joven a través de la política? Pois eu penso que formatos como este axuda moitísimo. E que temos que estar, temos moitísimo que contar, temos moitísimo que dicir, e o único que temos que facer é contalo, é dicilo. Porque, por exemplo, como chegamos a xente xoven? Home, pois a xente xoven maioritariamente cobra o salario mínimo interprofesional. Pois nos últimos 7 anos o goberno de Pedro Sánchez incrementou ese salario mínimo interprofesional un 61%, con unha cousa que se di pronto. Pero é que é así. O que pasa é que se non o contamos, a xente non o sabe. E de feito pasa unha cousa que é super común. Damos por feito as cousas que temos e reivindicamos aquelas que están mal. Pero nunca nos alegramos de que de repente algo mexore. Pois é importante tamén poñelo de manifesto. Agora, as prácticas, tanto as remuneradas como as non remuneradas, cotizan. Iso é novo, pero é novo deste goberno dende fai poquísimo tempo. É unha grandísima reivindicación dos xoves dende a miña etapa, e incluso probablemente antes. Bueno, pois é unha cousa que tamén temos que contar. Entón, como temos moitísimo que contar, penso que o que temos que facer é contalo, pero claro, ti tes toda a razón, temos que contalo no algoritmo. Se de repente aparece ali unha persoa aburrida que non atrae, que non engancha,
Pois non, isto tampouco é unha cuestión de que de repente sexamos o que non somos, nin que teñamos que bailar se non nos gusta bailar ou se bailamos fatal, pero sí, decir, oiga, pois imos traducir isto a linguaxe TikTok. E cal é a linguaxe TikTok? 3 cousas que ti non sabes que fixo o goberno de Pedro Sánchez por ti. Pois non hai ningún problema en contar iso. É que é exactamente o mesmo. Pois igual que adaptas a túa linguaxe e non é o mesmo pois un programa que sae na radio pola mañá, no matinal, que o telediario, pois tes que facer o mesmo exercicio. Eu, de feito, faría unha chamada aos xóvenes que se sinten involucrados, que queren ter maiores oportunidades nesta terra, en Galicia, para que precisamente se involucren. Porque estamos a falar de cousas que lle importan moitísimo. Estamos a falar do seu futuro e do seu presente. Entón, eu penso que teñen que ter tamén ese papel activo, incluso reivindicando, incluso queixándose, pero eso tamén son contidos que precisamos. Totalmente. Natalia. Sí, eso de renovarse ou morir, no, pero máis certo ca nunca. Vouche facer unha pregunta, pero para que te imagines, no? Como quizás nos imaginamos moitos. Pensa que mañá Emma López, mañá no, dentro de pouco tempo, é a alcaldesa de Madrid. Imagínate, por si acaso. E chega ese momento e tes que decidir cal sería a túa primeira medida, e todo o mundo estaría de acordo en apoiala, para facer a túa cidade mellor. Cual decidirías que fora? A primeira, construiría vivenda pública, moitísima. Faría un investimento nunca visto en vivenda pública. E de feito ten que ser a primeira porque a vivenda non se construe dun día para outro e falta tempo para construíla. Entón, penso que hai que empezar por aí. Vivenda asequible. Non só para a xente moza, para todos e para todas, porque é unha barbaridade. Os prezos da vivenda en Madrid é desproporcionado. Logo xa faría carriles bici, humanizaría as rúas, pondría en marcha Madrid Próximo, que é unha cidade moitísimo máis urbana, daría a volta eso de que 2/3 do espacio público xa para coches, 1/3 para o peatón, daría a volta moitísimas cousas, pero así de entrada imos facer un pacto pola vivenda e imos construir moitísima, porque es que non podemos. Por certo, vivenda pública que comeza sendo pública e remata sendo pública, porque o que non pode ser é que en Madrid a vivenda pública se construi cos cartos públicos e 15 anos despois a fondos buitre. Antes da miña pregunta, no vencellado a iso, compre lembrar que cando Emilio Pérez Touriño foi presidente da Xunta de Galicia entre 2005 e 2009, ti, se mal non me lembro, fuches nas súas listas no ano 2005, non, Emma? Bueno, era a candidata máis xove, pero unha cousa... Pero ías nas listas. Ia. Ti podes dicir, eu estiven a derradeira vez que o PSDG gobernou a Xunta de Galicia. De feito, pode dicirte que un dos meus recordos máis bonitos da miña vida. Ese, o día das eleccións de 2005, de feito teño unha foto que estou no chan, tirada no chan, chorando como unha madalena, porque foi unha campaña espectacular, o móvome, notábase no ambiente, notábase a alegría, notábase as ganas de cambio, e foi tan bonito, toda a emoción, o cansancio, o equipazo que fixemos entre todas e todos, foi tan increíble, e logo, claro, que lle gañamos a Xosé Manuel Fraga, que olvidamos as cousas, olvidamos quen foi, pero parte da memoria democrática penso que recordar quen era Fraga e que a ese sí que o vencimos nas urnas, que foi un goberno socialista. E como se adoita dicir, foi o que levastes a máis. Así que iso vai quedar para toda a vida. E falando tamén da pegada, pero, dicía o da vivenda pública porque o bipartito do PSDG e do Bloque de Touriño Quintana construiu máis vivenda pública en 4 anos que o goberno do Partido Popular con Feijóo e con Alfonso Rueda nos derradeiros 16. Entón é un dato, non? É que é brutal. Sí, pero os datos son obxectivos. Porque se te pois coa gratuidade dos libros de texto foi espectacular. O que fixemos en infraestructuras, o que fixo María Xosé Caride en infraestructuras, é que foi unha verdadeira pasada. E foron 4 anos, non chegaron. Imagínate o que sería se dende entonces gobernásemos os socialistas, así que xa va tocando tempo de cambio, rumbo progreso, pero xa de xa. Como apuntamento, dice outro día o noso secretario xeral, a Xunta o que construiu era son zulos habitacionais. Sí. Non sei se estás...
Sí, sí, dixo o Besteiro aquí, dixo, sí, son zulos habitacionais, así que iso non sei foi, creo que foi o propio Besteiro no Parlamento de Galicia, ou Lara Méndez, bueno, foi alguén do grupo parlamentario socialista que lle dixo a Alfonso Rueda se a lle gustaría que as súas dúas fillas viviran nun deses zulos habitacionais. Entón, fai o que eu diga, pero non o que eu faga. Iso non o merco, e coido que ningún de nós. Pero bueno, de feito, é un bo test de decir se unha boa política ou mala e ti desearías que a túa filla fora esa universidade, fora ese colexio, tivera esta sanidade pública. A que non? Pois non a queiras por o resto dos cidadáns. Esa é a vara de medir que hai que pregar. Entón, nada, a miña pregunta que nos enrollamos é que falando de deixar pegada do mesmo xeito que as eleccións de 2005, as autonómicas de 2005 en Galicia, cando houve ese cambio tan sonado, deixaron pegada en ti, que pegada ou que lembranza che gustaría a ti que quedara na xente cando ti deixes a política o día de mañá, que agardo que sexa dentro de moitos anos? Que difícil, xa me estás a matar. Non sei, que fun unha política honesta, que fun unha política honrada, que fun unha política traballadora, que fixen aquelo no que creía, que deixen buen legado, que fixen camiño para as que viñeran detrás, que non sei, que gustaríame que as mozas xoves pensaran o mesmo que eu podo pensar, por exemplo, de Carmen Alborrocho, de Carme Chacón. Deixar ese legado para todos, pero especialmente para elas. Nosotros hablamos mucho de poner sillas. Ponerles sillas a los que vienen detrás. Emma sigue poñendo sillas, Literal e figuradamente. Totalmente, eu tamén. Sí, porque teño esta cousa de que sempre lego moi cedo a todos os sitios. Chego prontísimo, entón como chego pronto, pues digo, axudo, e ao final acabamos as sillas tamén. Non é broma, é verdade. Las mejores políticas son tamén staff. Lo sabemos aquí en Ourense. Si tuvieses que darle un consejo, y voy a centrar la pregunta en, porque a veces dar pasos adelante en política cuesta en general, pero a las mujeres nos cuesta a veces un poquito más, sobre todo a las más jóvenes. Entonces, un consejo, solo uno, que le darías a una chica que se plantea involucrarse en política. Involúcrate y aguanta. Aguanta. Resistencia. Aguanta. Resistencia. Non vai ser fácil. Vas ter 1000 motivos cada día para marchar. E además, se es unha tipa lista, vas ter moitísimas outras alternativas de por qué? Por qué? Por que aguanta? Por que tirar? Por que outra vez? De verdade? Pois sí, pois de verdade. Pois outra vez. Tal cual. Como, mira que non o fas por ti. E probablemente a túa vida sería moitísimo mellor fora desto. É así, porque isto é un sacrificio. ¿Cuántas veces escuchamos, ay, qué desgracia, la niña se metió en política? Bueno, a miña boa dicía aquilo de prefería que te metieras a monxa. É a frase da miña boa era prefería que te meteras a monxa. Bueno, pois sí, pero é un servizo público, non sei se é o máis fácil, pero tamén che podo dicir que é o máis bonito e o máis gratificante, porque hai días moi duros, hai días moi evitables tamén, de cousas que preferirías non haber vivido e que non tiñas por que vivir, pero tamén, igual que están eses días difíciles, os mellores días da túa vida están aquí. E cando acabas cousas, cando consigues cousas que non son para ti, verdade? Que son para esas persoas para as que loitas. Ostras, é unha alegría brutal. Pero brutal. A mí me lo decía mi madre este domingo que fui a comer. Mi madre es mi mayor fan en redes sociales y en todas partes, pero ella sufre mucho con todo esto. Somos que me sufren, os que nos queren. Este domingo, ay Alba, yo te apoyo, pero podrías hacer otra cosa. No te planteas hacer otra cosa. Ojalá no estuvieses ahí. Me lo dijo este mismo domingo. Y yo, bueno, mamá. É que é verdade, porque non é un camino difícil. De feito, temos que facer, penso, moita pedagogía do que é a política. Porque se non dan a sensación, sobre todo cando saen estas noticias terribles de corrupción, de escándalos, que a política é iso, a política non é iso. A política son centos de milleiros de persoas sacrificando tempo, sacrificando vida persoal, vida familiar, por intentar facer a vida dos demais mellor. Con seus acertos, cos seus erros, pero iso,
son moitísimas horas. A política non é nin estar de comidas, nin subirse un atril e decir o primeiro que che ven á cabeza. Ten moitísimas horas de preparación, de estudo, de falar cos afectados, de pensar nos afectados, cantas horas, cantas noites desvelados pensando en como porlle solución a algunha cousa, non? Iso tamén é a política. É durísima, pero, bueno, eu teño claro que para min é vocacional. Eu nací desta maneira e probablemente a ti pasache o mesmo. E hai camiños máis fáciles? Sí, pero non son o teu. Totalmente. E de feito, eu estaba ahora pensando cando decías o de monxa que che decía a tua nai, e dicías ahora, é que a política quítanos, eu vivo tamén, Patrick, Natalia, Alba, os demais, que nos quita moito tempo a familia, aos amigos e tal, e eu digo, que máis clausura, ser monxa ou a política? Casi. Bueno, penso que a política. Claro, eu tamén, que digo, que é pior ser político que monxa. Penso que a política, porque, mira, na proba de son preguntaron que tomei esta mañán co café. Dixen que tomei galletas porque non tiña pan. Eu levo unha semana intentando encontrar o rato para ir a mercar pan. E probablemente o día que atope o rato, pasea o pan durante o resto do día, que mellor son 5 horas paseando pan por todo Madrid. Ou senón, o día seguinte seguirá sin haber nada para desayunar a casa. Tal cual. E que iso? E non pasa nada, facémolo porque nos gusta, sí, por suposto. Está ben, pero eso é así. É unha realidade. É unha realidade. É como de topar tempo para llover unha lavadora. Pouco se fala do tempo para llover unha lavadora. Pouco se fala. Bueno, Natalia, queres algo máis? Bueno, é que, a ver, eu en vez de resistencia, que decías antes, diría resiliencia. Tamén. Resiliencia, que quizás este é un concepto máis positivo. Eso de aguanta, sabes, eso, ánimo Alberto, pero, a ver, pero sí, eu creo que decías tú antes que che gustaría ser referente. Ser referente en moitas cousas, sí. Che guste máis ou menos. Pero sí, e eu que me pregunto, e o que nos preguntamos nos, ahora si volveras atrás e a esa época tan, digamos que máis efervescente, con 18 anos, que tiñas tantas ganas e demais. Bueno, pero que hubieras cambiado de aquelas ahora? En que crees que aprendiches ou que cometiches erros? Que crees que lle podías decir a xente que veña ahora con esa efervescencia, con esas ganas e que pode evitar cometer eses erros? Eu penso que os erros tamén hai que cometelos, que forma parte da vida, que do aprendizaxe tamén. Sí, non sei, eu se puidera cambiar algo que non é tanto o que fixen, senón o que sufrín de pues, os primeiros comentarios negativos que recibes, o drama do primeiro hate que recibes en redes, que é unha cousa terrorífica, o primeiro vídeo que se che fai viral porque, non sei, perfiles destos que todos temos en mente, de repente se ponen verde, azul e amarela. Eu penso que estuve 2 noites sen dormir. Pero bueno, hombre, ninguén merece 2 noites sen dormir, ninguén. Polo tanto, eu cambiaría iso. Que pérdida de tempo. Pero absoluta, que infelices. Patrick, clausura aí. Exacto, vou clausurar esta rolda de esta quenda de preguntas medianamente rápidas, inda que van ser máis rápidas as de agora de Brian. Colle velocidade. Efectivamente. Alta velocidade. Como José Manuel Baltar. Madre mía. De camiña a Madrid. Tanto non, non? Ai, madre. Bueno, ti dende Madrid, que tes unha óptica, unha perspectiva quizás un pouco diferente por estar, ou por mor de estar máis afastada da terra, ti como ves o presente, pero sobre todo o futuro da lingua galega? Pois, bueno, penso que está menos mal do que estivo. E feitos como que no Congreso dos Diputados se poda falar galego, visualizan unha lingua, visualizan unha cultura. Eu vexo moitísima xente xove comprometida coa lingua galega e penso que iso tamén é un síntoma boísimo. A min dame moitísima rabia porque teño moi poucas oportunidades de falalo. De feito, aprovecho para pedir perdón porque estou convencida de que eu he cometido 5.500 erros, pero penso que tamén falar nunha lingua implica destrozala.
Se non empregas, se non practicas, pois o mesmo cando estás a aprender inglés, cando estás a aprender francés, pois tes que soltarte, non? Bueno, pois neso Mira, estou. aquí dice, o peor galego é o que non se E aí fala. falaches. Total. Pois por iso hai E que nos falalo. agradecemosche moito que fales galego, Emma, porque eu non sabía que estiveras dixeches en Rota, non? Sí, en a Cádiz. miña adolescencia dende os 13 aos 17 foi en Cádiz. E dende os 24 ata agora en E Madrid, dende os non? 21. Ah, 21. Sí, eu, Entón a Wikipedia está errada, perdón. Sí, bueno, hai moitas cousas que non están vendo todo. Dende os 21. Eu Pois- rematei a carreira moi nova. Con 21 anos eu mudei-me a Madrid, traballaba nun despacho de abogados e estudiaba para ser técnico de facenda. Unha etapa que non lle recomendo a ninguén. Sí, pero bueno, penso que temos que seguir avanzando no galego. Por desgracia o PP todos sabemos que non é unha das súas prioridades. Non é unha prioridade en Galicia, pero cando estás en Madrid é todavía menos. Eu lembro, din que son a primeira persoa que falou galego no pleno do Concello de Madrid. E por que foi isto? Agora que penso que levaba exactamente o mesmo vestido, de feito. A cousa era que era a típica proposición terrible de que por culpa de que existía o galego, pois o catalán, euskera, os nenos xa non falaban castelán, non sabían falar castelán, e era dramático, non? Entón, xa non era ni siquiera esa proposición, era un par delas despois. Era sobre unha tasa, unha cousa que non teña nada que ver. E lembro que comecei a intervención dicindo, bueno, supoño que teño que facer esta intervención en galego, porque como son unha desas mozas que creceron neses territorios onde non sabemos falar castelán, e cando xa me iba a cortar, dixen, no, bueno, afortunadamente el mundo non é ese lugar de confrontación en el que ustedes viven. Pues, por desgracia, ese discurso sigue emperando. Sí, Co cal temos que seguir facendo pedagogía, que a lingua o que é riqueza. E que penso que se de verdade perdemos a lingua, dentro de 2 xeracións non nos o perdonarían. Moi bonito eso, me lo noto. Bueno. Acabas de deixar a Patrick encantadísimo. Encantado, sí, Ai, enamorado. como férreo defensor do galego, pois Xa xa me gañaches. Bueno, Emma, pois Pero só por o galego, antes. Xa. vamos a facer logo a turno ese de preguntas rápidas. Veña. Pon. Voume preparar. E despois xa temos un espacio de tertulia entre que os 5 pois charlaremos un ratiño de certos Cousas. temas. Bien. Estás preparada? Supoño. Sí, vamos. Depende. Comezamos entonces, veña. A ver, Unha palabra que te defina. alegría. Un lugar ao que sempre volves. A Vigo. Un lugar de Galicia. Por non decir Vigo, non sei. Diría non, xa están aquí metendo a Ribeira Sacra. Ves? Ourense. Bueno, Ourense. Seguir o corazón ou a cabeza. O corazón. Praia ou montaña. Praia. Feijóo ou Bascal. Ai. Entre original e a copia non sei que prefiro. Transaccional. Teño que elixir. Sí. Original, vamos. Eu creo que é mellor, non? Non sei. Fijo que galego, polo menos. Original. O teu emoji máis usado. O da cariña coas lágrimas que está partise de risa. Escarallándose, non? Sí. Romántica ou práctica. Unha mezcla, bastante romántica. Dormir ou comer. Depende. En algúns casos dormir. Cidade ou campo. Cidade. Peor excusa que usaches e funcionou. Son pouco de usar excusas. Probablemente algunha vez que estaba a chorar e dixen que era alerxia. Ahora hai que preguntar para qué, pero vamos a facelo. Que talento oculto tes que casi ninguén coñece? Pois sei facer esgrima. Son esgrimista. E derradeira, unha causa por a que sempre vas a plexar. Pola igualdade de oportunidades. Me gusta. Pois nese senso creo que Alba tiña algo que comentar para Sí, claro, iniciar por esta supuesto. tertulia da igualdade. Sí, hablábamos antes del tema de redes sociales y bueno, y comentaste el primer hate y todo esto. Creo que el hecho de tener una exposición pública tan grande y de nuevo, por supuesto, ser mujer,
Y estar en política y ser de izquierdas, porque ahora las redes sociales es una auténtica batalla campal a nivel política. ¿Cómo gestionas tú esto de los hates? ¿Tú eres más de bloquear, más de contestar comentarios, más...? En xeral son de non lelo. Eu voto tweet non miro para el. En Instagram é diferente porque é verdade que eu teño unha comunidade que se chamo Limoneros, que é maravillosa e en xeral é super guai. Pero eu tiña unha amiga chamábase Chiar Castro, xa non está con nós. Ela era a máquina maior do reino en contestar con humor a todo ese odio que recibía. Ela era lesbiana, non tiña un tamaño normativo, e a tía era unha máquina. Entón sempre dicía, hai que darlle a volta, hai que rirse. Eu sempre recordaba eso, eu sempre lle dicía, non, Ichi, porque cando ti lees veneno e traficas con veneno, parte dese veneno quedase contigo. Eso non pode ser. Pero he de dicir que esta última semana fixen unha cosa que foi moi divertido, que era que comentaba en Instagram que como un espacio seguro parte do hate que recibía en X. E a cousa foi moi simpática. Claro, é verdade que se metían coa miña sudadera, por exemplo, porque decían que non tal, pero se ve calentiña, é simpática, porque é a típica para estar estudiando na casa. Ou, bueno, non sei, entón, foi unha experiencia bastante simpática. Pero para mí o mellor é casi non lelo, porque tamén che digo, a xente ten unha cantidade de tempo libre. En serio non teñen nada mellor que facer que sentarse diante dun ordenador a vomitar odio. De verdade, non teñen nada constructivo, productivo que facer, pois non sei, que se poñan poquita fe en Movistar Plus, que espectacular. Seguramente lle suba o estado de ánimo. Non sei, se me ocurren moitísimas cosas para recomendarles en vez de estar aí vomitando. Que sí que es verdad que a veces parece que nos quedamos solo con el hate. Tú tienes una comunidad, Limoneros, que también recibimos muchísimos mensajes de apoyo y parece que siempre te quedas con el malo. Y tampoco puede ser, porque hay mucha gente mostrando su apoyo. No, y mucha... é brutal. Pero por sí la rúa, por exemplo, a mí para moitísima xente, a xente que non me para, é super riquiña. E de feito, ás veces, para me xente me, eu son limoneiro. E digo, ai, gracias. Son moi guais. Oxa, mañá nos diches os vos días. Sí, A claro. comunidade, claro. a que eu xa me sinto partícipe. Xa eres limonero, benvido. Compre dicir que quedou todo contento cando lle respostaches só a mensaxe pola mañá en Instagram. Trato de respostar sempre. En Twitter non, porque a causa está desmadradísima e por un lado imposible, por outro lado un pouco recomendable. Pero en Instagram a verdade é que teño unha conversa moi fluida cos limoneros, porque son parte da miña comunidade. Que eso é moi guai, contestar a la Eso gente que es está moi limitando. A xente agradece moito. Pero De feito, parte dos 50 minutos vanse en contestar, pero está super ben empregado. Se é porque estou falando con xente, penso que está super ben invertido. O meu problema é o algoritmo, que de feito en transformación digital falamos bastante disto, dos algoritmos adictivos, que é algo contra o que temos que loitar, que poderíamos falar desto en calquera outro momento, porque é un temazo. Pois podenos contar algo deso. Queres? Sí, non? Podo. Claro. Encántame. Si non vas ter que volver Parte do outra vez. traballo que está a facer a Comisión Europea en temas destes de digitais van por dúas vías. Por un lado, a proteccións de menores, que é brutal, os perigos aos que están expostos, as dificultades dos controls parentais, e a segunda delas é precisamente os algoritmos, que están programados para ser super adictivos. Esta cousa que comezas a ver un vídeo de gatitos e 2 horas máis tarde sigues a ver vídeos de gatitos e non sabes que pasou coa túa vida e como é posible que de repente eran as 8 e son as 11 e ti non sabes que carallo pasou coa túa vida, non? Bueno, pois eso non pode ser. Entre outras cousas, porque en xeral é contido que che están a meter no cerebro, non hai moitísima publicidade. Bueno, pues, neso estás a traballar para limitar eses algoritmos adictivos por parte da Comisión Europea. Hai un organismo de control que está en Sevilla, que moi poquita xente coñece, e a nivel europeo é a verdade que é a bomba, e logo tamén a manipulación dos algoritmos, que están allí vigilando que a cousa sexa neutral, porque senón pasaría que de repente hai certos desvíos hacia determinados lugares que xa coñecemos. Es en resumen. Maravilla. ¿Debería ser obligatorio la identidad de la gente en redes sociales? Es decir, prohibir las cuentas falsas. Pois mira, en España o temos moi claro, clarísimo. De feito, o presidente dixo e hubo como un consenso xigantesco que unha conta ten que ter unha persoa e ten que ter un DNI. E a tali, correcto. Pero fixen unha viaxe a Bruselas, ao Parlamento Europeo, e falei cunha xente que era de Hungría.
E os húngaros de esquerdas son os que non queren que haya esta identidade. Ti pensas, por qué? Bueno, pois porque ali o que teñen é medo, por exemplo, expresar a súa identidade sexual. Entón, por un lado é un síntoma moi bo da liberdade que temos en España e como nos sentimos plenamente libres, pero por outro lado tamén é un warning, é unha alerta vermella de como outros países non poden expresar libremente o que pensan e poden sufrir unha persecución por parte dos seus gobernos. E as redes sociais para eles son todavía espacios de liberdade. Entón, o que en España temos clarísimo, pois en outras partes do mundo, incluso de Europa, non é tan clarísimo. Pero estou convencida de que temos que buscar un termo medio e que temos que buscar unha fórmula, ou como mínimo en España, porque o que non pode ser é que haya contas que sexan absoluta basura, que o único que queren é insultar, que xa non é porque acosen os políticos, que ao final somos o que menos importamos, pero é que, para empezar, hai grandes compañías que están facendo moitísimos cartos co odio. Cada tráfico de tweet é pasta. Son cartos. Claro. E deso temos que falar, porque cada vez que lle estén a facer bullying a unha chavala no instituto, eso está a meter diñeiro, está a meter cartos a unhas grandes compañías que están a facer moitísimo dinero. Cando lles van facendo bullying a unha muchacha porque resulta que o seu corpo non cumple cos estándares, eso está a facer dinero. E claro, eso sí que non pode ser. Entón, penso que temos que tener determinados límites e probablemente esa seja unha das vías. Quizá non é necesario que o goberno tenga acceso a esa identidade, pero sí que seja posible facer unha vinculación. Pero foi interesante, sempre interesantísimo escoitar xente cando tú viaxas, escoitas outras cousas, de repente daste de conta que tiñas clarísimo que era iso, pois igual non era tanto. Nati, non sei se nos querías comentar algo. Non sei que decir a esta muller, a verdad. Ahora sí que me deixaste sin palabras. A verdade é que é un tema interesantísimo e eu creo que deberías volver a Ourense para falar diso. É unha profesional. É unha absoluta profesional. Venga, hablar de mi libro. Poñemos fecha por volver a Ourense. Ou non podemos? Veña, en 2026 comprométome a voltar. 2026. Antes do Un verano. período razonable. Home, é que agora teño que xestionar todos os presupostos, os orzamentos, este ano é posible, pero que ven, queda un mes e medio. Nin iso, siquera. Claro, me 2026. Bueno, ten que ir a Vigo primeiro, senón... É verdade. Home, Ver as luces de máis Nadal. vale que vayan no Nadal, porque senón a miña nai vai me cortar en pedacitos. E Abel. Abel tamén, pero menos. ¿Te gusta la Navidad, Emma? Siendo de Vigo. Non nos pode non gustar a Navidad. Non estamos autorizados. Gústame moitísimo. E de feito, he de dicir que xa fixen o alumbrado na miña casa. Pero ainda non fuches ver as luces, madrileña, seguro. Non, as de Vigo non, pero teño as miñas propias na casa. Porque, dende vai ya uns cantos anos, eu poño o árbol de Navidad, as luces e toda a parafernalia o mesmo día que en Vigo. É unha forma de estar conectada O sea, que o ano que ven en agosto. Pois bueno, cando teña que ser, será. Non son ninguén para decirlle a Abel cando comeza a Navidade. Todo o mundo sabe que a Navidade xa non é María Carey a que di cando comeza. A Navidade comeza cando Abel prende esas luces. E do outro lado da ría deben de estar deslumbrados, porque aquilo... Hasta Nova York. Pois xa para rematar, Emma, porque imos un chisco xustos de tempo, nada, preguntarche que como moza, porque a verdade é que na Wikipedia pon 24 anos cando marchaches, así que hai que mandar aí unha mensaxe. Pensei que decías ahora, estaba flipando. Está de 24, pero ten máis, non? No, 25. Pon que tiña 24 cando marchaches dende Vigo a Madrid por motivos laborais, evidentemente e demais, pero queríache preguntar como cativa que eras, podíamoslo dicir ou afirmar así, dese xeito, porque con 21 anos nos tempos nos que corren, pois sí, antes nosas nais, nosas avós xa eran mulleres feitas e dereitas, e homes feitos e dereitos. Como foi para unha rapaza galega? É certo que estiveches uns anos fora en Andalucía, no sur de España e tal, pero como, bueno, unha rapaza galega, de Vigo e demais, como foi marchar a Madrid, a capital de España, unha cidade de varios millóns de habitantes, como foi o período de adaptación, que foi o máis duro de chegar a Madrid e que foi o máis doado ou o que máis ben te fixo sentir nese senso? Buah, pois es que foi toda unha aventura, porque agora Madrid parece que está así como cerquita. Sí. Daquelas Madrid era o fin do mundo, que anda a miña nai era como
a noza vais a Madrid. A xente dicía, a Madrid. Agora non, porque agora hai moitísimos voos e o tren tardaba 9 horas. Mima. 9. E claro, era tremendo. Eu marchei con todas as maletas xuntas, levaba como 7 bultos, 8 bultos, levaba un cazo, levaba un cuchillo, levaba tenedores, eu levaba mudanza conmigo misma, levaba todo. Fue unha acollida por unha compañeira de partido a que admiro moitísimo e agradezo porque abriu unha porta sen saber ni siquiera quen era. Pero unha persoa interposta dixolle, mira, acolla esta muchacha que vai traballar ali e non ten onde caerse morta. E abriu unha porta, que eso tamén é unha cousa que se fala pouco deste partido. Así que gracias. E cheguei ali, era setembro, e todos os estudantes estaban a buscar piso. Co cal, para mí, o máis difícil foi encontrar un piso. Acabei de vivir nun zulito de 13 metros cuadrados, polo que pagaba unha absoluta fortuna, pero era o único que había, e eso foi terrible. E logo dixo, pues xa buscarei. Non, era un zulito no que me quedei sen agua en agosto. Bueno, foi toda unha aventura. A verdade é que estaba cheo de aventuras. E probablemente o máis fácil foi atopar amigos, porque Madrid é unha cidade moi aperta, unha cidade maravillosa, onde a maior parte da xente non é dali. E que además non che fai elixir. Non tes que abandonar unha parte de ti, porque pode ser madrileño gallega, pode ser madrileño japonesa, pode ser o que queiras. Entón todo o mundo está acostumbrado a acoller. Ti ibas a un sitio, de repente xa tiñas plan para mañá, para pasado, para o mes que ven, para dentro de 2 meses. Entón iso foi super doado. Pero o máis difícil era o tema da vivenda, do grande que era todo, do moitísimo que se tardaba en chegar de un sitio a outro, pero ata que conseguí unha vivenda digna, tela. E logo unha cousa que agora estás a estender, pero é unha locura, probablemente ali foi incluso a peor. Sai un anuncio e moitísima xente sen necesidade de velo colle o piso. Co cal non tes oportunidades. Eu ia traballar ao despacho e saía do despacho de abogados e xa non quedaba ningún piso decente, porque todos os vos xa non estaban. Entón era unha movida ali contra reloj terrible. Tiñas que coller vacacións para intentar estar ás 9 da mañá, ser a primeira persoa que entraba a ver o piso, a ver se tiña sorte. Penso que a cousa lonxe de mellorar incluso foi a peor. Por iso, bebenda. Sigue a estela desa persoa que lle abriu a porta cando non tiña onde vivir e fai o mismo, ¿no? É verdade que fago o mesmo. Bueno, chicos, chicas, temos que ir cortando, non? Así que queremos darches gracias. Mil gracias, tanto dende o equipo de Rumbo Galicia Conexión Progreso como en nome do PSDG Ourense, por acompañarnos esta tarde con este podcast. Foi un gustazo para nós terte aquí, compartir contigo isto. E oxalá máis conversacións así, non? Menos ruido, máis empatía. Ojalá que isto pois sea o rumbo, nunca mellor dito, a seguir. E a todos vos, moitísimas gracias por acompañarnos no segundo episodio. Ata a próxima, amigos e compañeiros. Chao, chao.